Hola, soy Pepe Malvar de Reporteros en Red. Estamos en el concello de Nigrán y estamos con Ceci, que nos va a comentar la historia del mosaico romano de Panxón. o mosaico romano de Panxón é unha peza que se atopou a finais do século XIX, vale, no castro de Panxón. Encontrou un veciño da zona, o señor Puga, que llo vendeu a Blanco Cicerón, que era un erudito do momento, en 1896, e foi quen o recortou e o meteu nesta mesa do século XIX. Vale, o mosaico é un pavimento romano dunha casa do século III-IV, que se atopa na parte baixa do castro de Panxón. Nel aparece representado un muxo, vale, de 77 centímetros, que sabemos que é un muxo pola doble aleta e polo o seu hocico. Sabemos que está vivo pola cor do seu ollo e das agallas, e tamén sabemos que está en movimento baixo a auga pola pericia que os artesáns tiveron a colocar as pedras desta maneira como se estuvese atravesando a auga e o peinado das súas aletas. Ademais, este motivo que se denomina mosca da auga e estes trazos indican o movimento das ondas do mar. A composición se completa con esta ameixa, que é unha soa, sabemos que é unha soa porque están unidas, vale? E está aberta. Esta sería a zona do becho e esta parte superior da cuncha. Sabemos que é unha esquina dese cham por esta cenefa que recorrería e encadraría a composición. Consérvase un total dun 84 por 84, e non sabemos as súas medidas totais. Sabemos que debería ser unha peza de gran tamaño. Hola, soy Santi y estamos con la Asociación de Vecinos de Panxón. ¿Qué te parece el mosaico? Hombre, como obra, pola antigüedad que ten, pues, un valor incalculable, me parece estupendamente que este hoxe está aquí. ¿Qué te parece que esté de vuelta en Nigrán? Hombre, desde ese punto, pois, para o Concello de Nigrán e para a parroquia de Panxón, me parece que é unha cousa que de demasiado valor que habrá que conservar para que a xente poida disfrutar do mosaico que representa o que no seu día hubo este en Panxón. ¿De que época es el mosaico? Pois o mosaico é de época romana, probablemente dos séculos 3-4 e despois de Cristo, pensamos, fai uns 1800 anos. ¿Por qué apareció en Nueva York? Pois apareceu en Nova York por cousas do destino e a mala sorte. A verdad que aquí en Panxón xa, digamos, estivo, bueno, en Nigrán pouco tempo, porque Blanco Cicerón, madre mía, Blanco Cicerón, cando compra o leva para a súa casa en Coruña e o ten ali, e despois os seus descendientes, cando xa non lle, bueno, queren desfacerse de patrimonio por motivos económicos, o ofrecen a Xunta di que non, son outros tempos, e entón acaba na Galería Durán en Madrid, e dende ali se vende a Galería Carlton Hobbs en Nova York, que é a que o compra. Que o compra non tanto polo mosaico, sino polo conxunto de mesa con mosaico, porque é unha galería máis dedicada aos mobles. O que gusta é que sexa un moble de madeira desta calidade e que teña un mosaico encima, pero non o compra solo polo mosaico. Por iso acabou ali en Nova York. ¿Cómo fue el proceso de recuperación? O proceso de recuperación foi lento e tedioso. Creo que aí os da asociación, incluso, bueno, Juan ahora se marchou, o Concello podería dicilo, porque eu, se non me equivoco, creo que hai xa 3 anos que está comprado, non? 3. Creo que se vai para 3, sí. Entón, neses 3 anos que se comprou, de que ven de Nova York, que primeiro houve que xuntar todo o diñeiro, de Nova York a Inglaterra, e en Inglaterra, por temas estes do Brexit, de que se marchou, quedou ali encerrado en Inglaterra durante todo este tempo por un motivo de pagar o imposto aduanero. Entón, digamos que foi unha aventura máis dentro dos variopintos lugares que visitou este mosaico. Entón foi un proceso longo, porque dende que pensamos que iba a chegar ata que chegou, pasaron 3 anos. ¿Qué significa el mosaico para Nigrán? Bueno, pues significa que somos capaces de que esto que estaba en un suelo de una casa en Panxón, en Nigrán, hace 1800 años,
hace muchísimo tiempo, podamos tenerlo ahora, podamos disfrutarlo todos los vecinos y vecinas y además podamos verlo y además que lo compramos entre todos los vecinos. Todos pusimos un poquito de dinerito y aquí tenemos el mosaico que después de 1800 años, de 20 años en Nueva York en el exilio, pues vuelve a ser de Nigrán. Por lo tanto, muy contentos por todos.